O IES de Porto do Son acolleu unha mesa redonda e un documental para promover a igualdade no mundo do deporte. O IES Porto do Son acolleu un videofórum sobre muller e deporte baixo o título Conquista os elementos, no acto no que participaron o concelleiro de Cultura, Deportes e Turismo José Manuel Deán e a responsable da área de Igualdade da Deputación da Coruña, Ángela Franco, coñeceronse as experiencias de tres destacadas mulleres do municipio relacionadas co mundo do deporte: a futbolista Nerea Carballo, a taekwondista Pilar Rodríguez e a docente Alejandra Carro. Os que temos responsabilidades tanto na educación como nas responsabilidades políticas, pois tamén facer que o deporte sea en igualdad como todo e que estes estereotipos que hai de que só hai deportes para homes e para deportes para mulleres, pois pouco a pouco vayan desaparecendo. As mozas relataron as súas experiencias cando se iniciaron no mundo do deporte, un mundo concebido para homes, e no que atoparon moitos obstáculos. Eu son Nerea Carballo, estudiei neste mismo instituto, son daqui, do Son. Eu empecé a xogar ao fútbol desde moi pequena. O que pasa é que non tiña a suerte de ter equipo femenino no Son, nin cerca. Entón, eu empecé a xogar con chicos. Eu creo que con 3-4 anos eu xa quería fútbol, solo fútbol. Tuve a suerte de que a miña familia me apoiou sempre e pude con 7 aniños xogar cos infantiles, que os infantiles teñen 12-13 anos, aquí non son, porque non había categorías inferiores. Bueno, a verdade é que era un pouco complicado, porque eu non podía ter ficha, non podía xogar legalmente, porque unha muller con 7 anos xa sería complicado un neno xogar con infantiles para máis ser unha muller. Durante o acto presentouse tamén a campaña da Deputación da Coruña a prol da igualdade e visionouse o documental Contra os elementos. Ángela Franco destacou a importancia de educar en igualdade para acabar coas barreiras. Antes moi ben no vídeo, non? Primeiro, a primeira parte deste traballo era Contra os elementos. E por que o titulamos así? Para que podades visualizar o diferente que é cando se quere participar nunha actividade deportiva, si saes da condición de ser un home ou ser unha muller, non? Escoitastes a campeonas que chegaron a formar parte e a participar incluso nas Olimpiadas, cando por parte das federacións do Estado español incluso se lle dá os materiales sobrantes para entrenar. Bueno, pois Contra os elementos, entre outras cousas, está destacando eso, a pouca implicación, moitas veces, e aí temos que botar a culpa aos políticos, do pouco que nos mollamos e que nos implicamos para arranxar unha situación que, cando menos, xoga na contra de todas as mulleres que queren participar en deporte. A segunda parte deste traballo chamase Conquista os elementos. Por que? Porque nós, despois de escoitar, ver e analizar, e agora elas vos van a contar a súa realidade diaria, a partir de aí, o que queremos é conquistar os elementos. O acto rematou cunha mesa redonda na cual o alumnado puido preguntar todas aquelas dúbidas e inquietudes que lle foron surdindo tras coñecer as experiencias destas tres mozas.